O camiño francés xunta peregrinos e artesáns os que desenvolven o seu oficio ao longo da ruta xacobea na comarca de Sarria. Temos unha relación directa co camiño, ou estamos directamente no camiño, ou estamos perto do camiño, e traballamos anualmente sempre facendo cousas no camiño. É un apoio máis hacia o camiño que todos temos que protegelo. A exposición que acolle o Centro de Artesanía e Deseño de Lugo reúne 180 pezas dunha veintena destes profesionais. Os vosos pequenos negocios situados nese ámbito son os que lle van a dar en realce precisamente a esa zona, a esta zona da, da provincia de Lugo. Ao lado do camiño se fan todas estas cousas en distintas materias. Entre eles, un artesán de 92 anos que leva dende de os 19 de tecendo las e sedas a carón do camiño. Foi unha cousa que sempre me gustou facelo. E sigo facendo, con a edad que teño, pois non me canso de facelo. A mostra podese visitar ata o 14 de setembro nesta sala do Centrat en Lugo, na que deixaron toda a enerxía positiva que desprende o seu oficio.